Pois Manu López, sí, temos máis convidados, temos máis protagonistas. Vai chegando o público a esta xornada de xoves, que se ven en certos xoves o venres pola tarde, a fin de semana, con maior número de visitantes, pois van conformando pois eses milleiros e milleiros de persoas que se achegan a unha feira, como digo, consolidada no capítulo feiral en Galicia, en Expourense, xa se dá por feito. E bueno, pois estamos convidando a un montón de representantes para amosar nesta xornada inaugural. Por certo, non se inaugurou, radiofónicamente sí, pero en 20 minutos será ese acto oficial onde están convocados todos os medios de comunicación, onde Sara Garea e Ángela Mosquera achegaránse ata ali tamén para coller o sentir da inauguración, no que se di xa para a historia da edición número 26 deste Salón Internacional de Turismo Gastronómico. Son 100 as actividades, 25 por día, 4 días, ata o domingo. Falamos coa responsable de comunicación, falamos co director de Expourense de Xantar, falamos tamén cos encargados de dar o pistoletazo de saída ás actividades, a xente de FP de Galicia, o pabillón que temos aquí, pois ten 70 expositores, un deles tamén dedicado a FP, a formación, a educación, vinculado ao sector turístico, gastronómico, esa denominación de enoturismo, que tamén está moi en boga e máis en terras ourensanas. Imos falar agora de outro deses expositores que están presentes, que van ter mañá unha competición divertida, pero non deixa de ser unha competición, hai xente ensaiando, dende hai semanas. Temos con nós o CEO responsable de Patatas Jalis, a Pablo Fernández Limia. Pablo, moi bo día. Hola, moi bo día. Hai xente adestrando para unha competición moi singular, que esta é a terceira, cuarta vez que facedes? Esta é a terceira edición, o primeiro ano que facemos en Xantar, e a verdade que, bueno, fixémolo como algo divertido. Hai que decir que o consumidor das nosas patacas fritas pois sempre se consume nun momento de alegría, sí, con amigos, en festas, entonces pois decidimos facer esta pequena festa maiores, vale, que bueno, que surxiu así. E a verdade é que é moi divertido, porque todo o mundo dice que come, no, eu como moitísimas patatas, e ao final falamos de gramos. Sí. Imos falar concretamente, porque o concurso que vai ter lugar mañá aquí no vosso stand, ás 8 da tarde, é competir por quen come máis patacas en un minuto. Nun minuto. As dúas mans, hai algún tipo de regla? Entran as dúas mans, non podes molestar o picante que tes ao lado, vale. Tes que abrir a caixa, entra dentro do proceso, tes que coller as patatas dentro da caixa, vale. E despois, pois bueno, hai todo tipo de anécdotas, como se eu meto moitas patatas na boca, despois non as dou tragado. Claro, está a metodoloxía a empregar. De feito, temos 3 participantes que bueno, depois ao mellor veremos que seguro que hai algún máis, que levan todas as edicións. De feito, ven Pablo Feijóo a revalidar o seu título. Pablo ganou as 2 primeiras edicións, corredor por naturaleza, porque en canto está o récord? En canto está o... 63 gramos. 63 gramos. Claro, unha bolsa cantos? 70, das pequeniñas. Pero é un minuto. E un minuto. Hai que abrir a bolsa, hai que abrir a caixa. Hai que abrir a caixa, hai que meter a man, hai que comer, hai que masticar. Entonces é máis a diversión do evento co que realmente se van a comer, porque estás no alto do mostrador, hai 10 personas por ronda, dache a risa, o outro abre a caixa e sale disparada. Entonces facémolo máis como unha diversión que realmente decir, vamos a comer pois, un kilo de patata, pero diversión, e show, e imaxe de marca, que tamén é fundamental, non? Temos un DJ para animar, este ano contamos con un presentador tamén para darlle vida ao asunto. Nos gustanos a idea de que asocien a nosa marca con felicidade, e pasalo ben. Bueno, falamos da marca, porque isto é un propósito de estar presente en Xantar. Agora lle pregunto pola saúde que ten Xantar e cal é a repercusión, o por que estar aquí. Bueno, xa yo fago, depois falamos da marca. Cal é o propósito de estar aquí? O propósito é, fixemos as 2 primeiras feiras en Xinzo. Entonces, a nosa empresa, pues, gracias a Dios... Unha marca vinculada a Xinzo de Limia. Sí, efectivamente, vamos a decir que somos de Xinzo.
pero indudablemente, pois, bueno, temos que ir abrindo pois, oye, novas xente, insisto, conocenos todo o mundo, gracias a Deus. Entonces, agora que buscamos? Pois xente xoven, hoxe, por exemplo, a moita xente de institutos, sí. a FP que tú nombrabas, sí. que é moi importante, que eu creo que é algo que se está perdendo. Entonces, buscamos novos clientes, novas miras de mercado. Nacía no ano 2011. 2011. Relativamente hai pouco tempo, sí, pero que ten un crecemento bastante importante, e agora dar ese paso máis nas terras galegas. Cal é o voso mercado, digamos, a día de hoxe? O noso mercado fundamental estamos Galicia, Asturias, País Vasco, Cantabria, Zona Castela norte, e León, sí, o noroeste de España. Pois, indudablemente, pois, temos operacións pois, fora de aquí. Supermercados, supermercados, pois, vamos a decir, o 40% da empresa, e pois, o resto distribuímos moito a hostelería, o Canal Oreca, que é onde realmente, pois, bueno, pincho de acompañamento dun boviño que temos aquí, dunha boa cervexa. Entonces, durante os anos que empezamos no 2011, pues empezamos vendendo Xinzo, despois fomos a provincia, Ourense, despois, como digo eu sempre, intentamos conquistar Galicia, Castela e León. Hoy vamos abrindo por rangos. Ao final, crecemento sostido e con calma. Levamos un crecemento, pues, a verdad, moi importante. Que produción? En que nos movemos a día de hoxe? Así, Pois en grandes volúmenes podemos falar de patata cruda, pois que consumimos 2.000 toneladas. 2.000 toneladas, que, bueno, é unha cifra importante. Estamos traballando, pois, hoxe, que tal vez sea a época máis baixa do ano, seguimos traballando a doble turno, os 2 turnos. Normalmente, dende a Semana Santa hasta finales de setembro, traballamos as 24 horas. Sen descanso? Sen descanso. Temos, pues, bueno, varios turnos de traballo, varias empresas externalizadas como limpieza, transporte e demais. Entonces, bueno, ao final somos un grupo, pues, de 10 persoas directamente traballando, e pues, vamos a decir que temos, pues, outras 10 ou 12 persoas indirectos. Como nace? Cal é o xerme? Como nace Patatas Jali? Pois, bueno, eu era administrador de unha empresa, era un chico de oficina, pero, bueno, a miña familia somos familia de agricultores, como a maioría caen Xinzo. Entonces, pues, bueno, eu quería transformar ese produto en algo máis. A verdade que sempre me gustou o tema da patata, sempre estuve bastante vinculado, e xurdiu por aí. Simplemente foi unha idea de, oye, empezamos. De feito, o día que, bueno, a miña muller máis eu, que levamos tamén toda a vida xuntos, o 17 de maio de 2011 foi cando decidimos deixar todo o que facíamos para montar unha fábrica de patatas. Veña. E hasta hoxe. Bueno, é que non vai mal, Sí, bueno, hai baches no camiño. Hai baches no camiño, evidentemente. Patatas Jali, que variedade hai? Incorporades novos produtos, testeades? Sí, facemos moitas cousas agora. De feito, a variedade de patata que utilizamos sempre é a mesma, que é a variedade agria. É unha variedade que se leva cultivando en Xinzo por máis de 50 anos. Bueno, nós facemos patata natural ondulada, patata picante, e despois, bueno, pues incorporamos nos últimos tempos, porque nos demandaban os clientes, pois son os sabores característicos. Por exemplo, temos a patente do sabor churrasco, que é algo que solo Jalis fabrica. Eso hai que probarlo, sabor churrasco? Sabor churrasco, sí. Comercializámoslo en Cádiz, o Grupo Cuevas. A verdade que, bueno, non é unha loucura, porque o noso mercado, o 90% é patata frita artesana, que é o que realmente sabemos facer. E depois, como con esos dos sabores, a innovación, pois fixemos ese sabor churrasco. É verdade que tuvo unha acollida pois moi importante. Chama atención. Bueno, presentes en Xantar 2025 con ese concurso, insisto, este venres 8 da tarde, bonito de ver, chamativo. Un concurso competitivo. Hai premios? Entendo, ese concurso hai premios. Sí. O primeiro clasificado, pois, é un lote de embutido feito
na comarca da Limia, que a empresa Serra do Larouco, está valorado unha cesta que está valorada en 200 euros. Despois temos unha cea para 2 persoas nun restaurante tamén en Xinzo, que é a de Torino, que é un restaurante característico de carnes a brasa. E o terceiro premio, bueno, son vale de 100 euros para esa cena para 2 personas. Depois temos un terceiro que son un vale de 50 euros para comprar na nosa página web. Bueno, como é? Patatasfritasjalis.es. Patatasfritasjalis, .es. Pois graciñas por vir. Algo máis que engadir? Podo engadir así, algo, por favor. Convido a todo o mundo que ir a vir mañá viernes ás 8 da tarde aquí en Xantar, en Espourense, para que vexa a nosa familia, porque ao final Jalis é unha familia, os nosos traballadores levan moito tempo con nós, entonces queremos vender que somos unha familia divertida. Entonces que veñan a pasar con nós, temos unha hora e media de show, de espectáculo, DJ, presentador, o sea, vámoslo a pasar en grande. A pasarlo en grande, estes 4 días de feira, a gastronomía que é fundamental, e tamén ese momento asociado ás patatas Jalis que o dicía o seu CEO, que é un momento de diversión, de compartir, sempre que abrimos unha bolsa de patatas, sempre de disfrutar. Por lo tanto, ese exponente a maior, convertirlo en concurso, bueno, pois a ver, Pablo Lago, non? Pablo Fernández. No, pero digo, o gañador do... Pablo Feijó. Pablo Feijó, efectivamente. Pablo Feijó, o gañador. Será familiar de... No, nada que ver. No, é un runner moi rápido. Mira, vale. Dicen Tamén que a comendo. súa velocidade está nas mans. Oye, digno de ver, para aqueles que se teñan intención de acudir a Xantar, metede na xenda 8 da tarde, pasar polo stand de Patatas Jalis. Un placer, Pablo, de verdade. E que vaya ben a feira. Moitísimas gracias pola oportunidade. E seguramente que coincidiremos en máis ocasións. Seguramente. Pois alto no camiño, Manu. En nada pedimos paso para falar con máis protagonistas.